Este pequeno país encóntrase en Galicia e aínda se pode visitar. Esta é a historia do país que non pertencía nen a España nen a Portugal. Andorra, Xibraltar, España e Portugal. A Península Ibérica, situada entre o Océano Atlántico e o Mar Mediterráneo, acolle estes 4 territorios. O panorama xeopolítico ten moitos matices e entre os grandes estados de España e Portugal tamén hai que contar cun pequeno principado e un territorio británico de ultramar. No entanto, houve unha época da historia na que esta zona de Europa contaba con 5 nacións. Cal é a quinta? Se ben non superaba os 30 km cadrados de superficie, esta quinta nación existiu e localizábase entre España e Portugal. Trátase do Couto Mixto e non foi recoñecido como país durante un breve espacio de tempo, senón que ostentou o título de nación durante 7 longos séculos. Isto é o que titulaba a revista moi interesante, o país que existiu entre España e Portugal, o Couto Mixto. Hola, hola, como estades? Benvidos e benvidas. É unha maravilla tervos outra vez aquí no Galiportus, neste espazo galaico portugués que intentamos lanzar cada semana con novos contidos. Hoxe estamos aquí en Radio Ariz con xente moi interesante. Eu son Germán Estevez, o germano a portuguesa. Como vos decimos, estades no Galiportus neste especial do marco sobre nada máis e nada menos que esa república esquecida, o Couto Mixto. E movendo a pedra e agachando a man, e un marco cambiaba, era medraba, sumaba e a terra da miña veciña cambiaba e a pedra que ni que me vira. Sementada de esperanza, longas metraxes de verbas, pentagrama azul e branca, parentes en la cobiza, entelequia libertaria de Portugal a Galiza, de Galiza a Lusitania, patria do son e das sombras, a patria da matriarca de Soliveira nas pombas, fronteiras de pedra e auga, por cetro unha arca bella, por ceo e trono corisco, o povo é quen máis ordena, dentro de ti Couto Mixto, patria do son e das sombras, a patria da matriarca de Soliveira nas pombas, fronteiras de pedra e auga, por cetro unha
Pois aquí estamos, acabades de escoitar a María do Ceo con nada máis e nada menos que o himno do Couto Misto. Un placer, como dicimos, tervos aquí unha vez máis no Galiportus, neste espazo galaico portugués, hoxe con un especial do marco moi especial, valga a redundancia. Temos dúas persoas, dous convidados que xa vos apresento. Teño á miña dereita, para falarmos do Couto Misto, como digo, unha estrela emerxente dentro do que é un pouco a politoloxía e a historia tamén, é historiador, politólogo, profesor de ciencia política na área de socioloxía e ciencia política da Universidade de Vigo. Tratou os pensamentos de Risco e de Piñeiro, de Ramón Piñeiro, sacou un libro, aínda non hai moito sobre o pensamento político de Ramón Piñeiro. É voceiro, despois preguntaremos un pouco que é esta cousiña, voceiro da iniciativa polo Couto Misto, e é misto de Calvos de Randín. Sergio María, moi boas. Hola, boas tardes, que tal, como estamos? Pois un placer terte aquí á miña esquerda, pois unha maravillosa persoa e amigo, sempre disposta a colaborar, unha, pois, digamos, unha auténtica referencia no campo educativo, Xosé Manuel Cid, de Morgade, de Xinzo, fundador da nova escola galega, pois amplísimo recoñecemento, premios de todo tipo, relacionados ca radio tamén. Con esa iniciativa de Ponte nas Ondas pudestes escoitar un dos primeiros programas que temos aí pendurados sobre Ponte nas Ondas, unha iniciativa que leva chegando radio educativa máis de 25 anos a un e outro lado do Miño, como digo, con amplísima experiencia como profesor e director de colexio universitario, decano de Humanidades, decano da Facultade de Ciencias de Educación da Universidade de Vigo, no campus de Ourense, tamén un convencido potenciador das relacións entre Galicia e Portugal, potenciou, colaborou e impulsou moitísimas colaboracións, como digo, coas universidades portuguesas, a UTAZ, a Universidade de Santarém, a do Miño, a do Porto. Ademais, tamén lle temos que preguntar, moi vinculado ao Couto Misto, académico da nova Academia do Couto Misto. Moi boas, Xosé Manuel Cid. Moi boas tardes, un placer volver a Radio Allariz. O prazer é noso tervos os dous. É unha maravilla, porque sei que convosco o programa non precisa moito guión, xa non somos de moito guión, somos bastante anárquicos, mas hoxe pois contamos cos dous porque queremos facer un programa aí un pouco a cabalo entre o informal e o formal, si é que se pode tratar informalmente un tema que foi tan importante. Arranco contigo, se che parece, Sergio, para facermos un repasiño, para que nos estea escoitando desde o outro lado do Atlántico, xe que as plataformas, ou unha persoa un pouco despistada pola península, ou algún galego que ainda tamén hai, que non sabe moi ben de que falan estes loucos. Que é isto do Couto Misto? Bueno, o Couto Misto, que popularmente pasou a memoria oral, divúlgase como unha sorte de microestado, de país que existiu entre Galicia e Portugal. O que realmente foi é un froito da historia, un produto da historia que foi capaz de defenderse por medio das súas institucións o empurre do século XIX do Estado moderno, non? Que é o Couto Misto? Pois é unha comunidade política de naturaleza foral, polo tanto preestatal, anterior ás constitucións modernas e ás formas políticas que coñecemos hoxe, que foi capaz de, polo medio do impulso dos seus veciños e tamén da súa situación xeoestratéxica situada entre as montañas do sur galego e do norte portugués, de defender un modo de convivencia que lles funcionou durante tantísimos anos, basado fundamentalmente na tradición, no dereito consuetudinario. Moitas veces, cando se fala do Couto Misto, dice que era unha anarquía. Isto non é preciso, nin é concreto. Ali había unhas normas, unhas tradicións e unhas leis informais que permitían que a xente pois ordenara a vida en común. Por lo tanto, é un ente político, hai que decirlo claramente, unha comunidade política que tiña unhas institucións altamente recoñecidas por os seus veciños, non? Ao igual que no Reino de Galicia, ou no Reino de Portugal, ou no Reino de Castela, ou nos condados cataláns, existía unha forma de organizar o territorio antes de que aparecera o dereito administrativo, non? E isto era o que se chama, digamos, as xurisdiccións, que estiveron vixentes prácticamente en Europa, para que os ouvintes se sitúen hasta a Revolución Francesa, no caso español hasta a Constitución de 1812. É dicir, non, para que nos estea escoitando, non podemos meter na cabeza a forma actual dos estados
cas xurisdiccións que vincularon un pouco a existencia do couto mixto desde 1100 e pico hasta 1864. Efectivamente, o couto mixto non estivo en ningún momento, digamos, baixo a soberanía española e portuguesa, porque era un ente político que non se baseaba no concepto hegeliano de soberanía. É dicir, é un filósofo alemán o que empeza a lanzar a teoría de soberanía como un poder absoluto que ven a sustituir o poder de Deus e que lle outorga o Estado, facilitado no caso centroeuropeo por o poder das monarquías protestantes e adoptado por os países católicos do sur nos procesos de nacionalización que vive Italia, España e Portugal no 19. O couto mixto, se lle queremos buscar primos, irmáns ou, digamos, parentes por Europa, ten moito máis que ver co Val de Arán, con Andorra tamén nun determinado momento. Logo Andorra é certo que se convirte nun Estado, constitucionalízase para sobrevivir o empurre dos Estados, pero tampouco... Era un principado, sí. Sí, era un principado e o seu dereito era tradicional, polo tanto a legitimidade de orixe de Andorra ou de Liechtenstein, por exemplo, era foral, como no caso do couto mixto, e consuetudinaria, baseada nunhas formas tradicionais e logo no ámbito das relacións civis no dereito romano, non? Agora ben, o couto mixto era independente, se o vemos nunha perspectiva soberana, pero tamén era interdependente, porque estaba altamente vinculado á Casa de Braganza. Os reis de Portugal, a partir de João IV e da Guerra da Independencia, convírtese os duques de Braganza en reises de Portugal, e nese momento o duque de Braganza é quen confirma os xuíces civiles e gobernativos, que son a institución presidencial do couto mixto, a institución a capitas política do sistema político do couto mixto. Até 1837 os xuíces civiles e gobernativos foron confirmados por o xefe de Estado portugués. Pero isto ocorre en Andorra. Inda hoxe, os copríncipes andorranos son o bispo da Seu d'Urgell e o presidente de Francia e o presidente da República Francesa, que é unha especie digamos, de tradición histórica que herdan da monarquía francesa, os presidentes. Se no canto de existir hoxe o couto mixto, posiblemente o rei de Portugal, hoxe presidente da República Portuguesa, podería ser un copríncipe ou podería ser unha sorte de autoritas manifesta dentro dese sistema político. Pero é que a Igrexa tamén tiña uns vínculos que eran extraterritoriais. Quen tiña xurisdicción eclesiástica? Temos que ter en conta que antes de que apareza aquilo que Benjamín Constant chamou a liberdade dos modernos frente á liberdade dos antigos, a Igrexa tiña tanto poder xurisdiccional como tiña o propio poder civil da monarquía, non? O poder terrenal frente ao poder divino. No couto mixto tamén había poder divino. O sacerdote do couto mixto era un párroco de primeiro ascenso, o sea, tiña unha categoría importante dentro do entramado eclesiástico, e o bispo de Ourense temos que ter en conta que os seus dominios iban para alén da propia fronteira. A vila portuguesa de Tourén, según falamos nós, os de Santiago de Rubiás e os de Rubiás e os de Meaus, ainda lle chamamos en galego Turei. Ainda hai un sinal ali na fronteira con Montalegre que ainda pon Turei. Para nós sigue sendo parte, digamos, do noso universo cognitivo, esta vila portuguesa. Hai un letrero agora que comentas moi bonito, sí. En Requiás penso que pon Pitóis. Por outro lado pon Pitóis, e do lado de Pitóis pon Moiños. A portuguesa. Bueno, é un pouco as cuestións da raya. Sí, continúa. Sí, os veciños de Pitóis dicen que falan pitonés para describir esa lingua de converxencia entre o galego e a variante, digamos, montañesa do portugués que se fala ali. Pero realmente era unha, digamos que o couto mixto, se temos que definir, primeiro, unha comunidade política de seu, ten vida autónoma, pero non é independente, é interdependente coas comunidades políticas veciñas. Por lo tanto, ten moito sentido como se fai reivindicar o couto mixto como un espazo de converxencia entre a Galiza e Portugal, porque realmente sempre foi así, é dicir, a comunidade que ali residía non tiña identidade nacional. E isto para os ouvintes é moi importante que quede claro. O concepto de identidade nacional, inda que hoxe este moi reivindicado e parece que volve a reaxir con forza no debate político, este é unha modernidade enorme. Eu lembro que meus bisavós incluso nin se identificaban ca identidade municipal, identificábanse coa identidade parroquial e como moito da local. É dicir, a xente no pasado era veciña da súa aldea, e a institución política, e iso en Galicia explica moito da nosa cultura política, da nosa maneira de entender o que é a política. A identidade en Galicia fundamentalmente unha identidade local, e a institución tradicional da nosa vida en común é o concello. No caso do couto mixto non era distinto. O concello, pero non o ayuntamiento
que nos ven do dereito civil castellano e que non se imposta no 19 pro liberalismo español. Non, estou falando do concello de homes de cada aldea de Galicia ou de cada parroquia, dependendo, por iso o galeguismo histórico sempre foi moi teimudo a hora de reivindicar a parroquia e o concello local, non municipal, como institución con vida política. Eso explica moi ben o Antonio de Lodoselo, sí, cando explica o concello, e que reuníase o concello de Lodoselo, e, en cambio, o concepto moderno, pues, chamaban de untamiento. Sí, na miña terra ainda lle chaman así tamén. O untamiento. Pero non era unha realidade con todo rural. O que significa untamiento, non? Sí. Pero non era só unha realidade rural, porque se ti te vas á cidade de Ourense, Rúa Concejo, que ainda se lle chama hoxe así, Alameda do Cruceiro, que estaría era un lugar onde se celebraba o Concello Civil da cidade. E que función tiña o Concello Civil da cidade? Opoñerse a decisións do bispo. Era un contrapoder cívico, civil, contra o poder eclesiástico. Por no conto misto tamén existía o poder eclesiástico do párroco, e vai a ser importante que cando fuxe o bispo, o cardenal Quevedo, o bispo reaccionario de Ourense, que se opuxo á Constitución de Cádiz en 1812, onde vai buscar refuxio primeiro en Santiago de Rubiás e despois marcha para Turei. Hai unha casa ainda hoxe ela moi petrucia, moi grande, abundante en pedra, en Turei, que é a casa O Beco do Cardial, que ali estuvo a vivir o bispo de Ourense dentro da súa diocese, refuxiado dos franceses no período da Guerra da Independencia. Isto é moi curioso, a importancia que tiña, digamos, ter dominios alén do propio Estado. E isto non é algo tan extraño. Hoxe, evidentemente, os bispos gustalle moito máis España, e durante o franquismo ainda lles gustaba moito máis, pero é que no pasado a Igrexa era contraria ao Estado liberal, non cría na soberanía terrenal do Estado. Déixame que un pouco isto como dos 59 segundos vai ser terrible porque o nivel vai ser espectacular. Déixame que continue levantando o micro para Xosé Manuel. Tú que eres un pouco o máis veterano da mesa, cal é a importancia tamén para un limiado como a ti? É dicir, estamos falando un pouco do punto de vista de Sergio, que é máis novo, e é justamente un habitante en orixe de aí do Couto. Cal é a importancia para un limiado, para un ourensán ou para un galego? Cal é a importancia do Couto Misto? Isto é unha historieta que tratamos de convencer aquí a catro que non están moi convencidos, ou ten esta significación histórica que xa estamos arrancando a comenzar a falar un pouquiño? Sí, a ver, realmente a tradición oral que ali se mantiña era moi pouco coñecida fora. O meu ámbito non é a historia nin as ciencias políticas, pero desde o punto de vista educativo eu escribía recentemente nun congreso internacional que organicei aquí de Historia e Educación, decía que non encontras nos libros de ciencias sociais que todos estudamos en Galicia e en Ourense e en Xinzo de Limia, non encontras os dous elementos fundamentais que eran a Lagoa da Antela ou que era o Couto Misto, por decir dúas realidades das máis emblemáticas, e que tú estudiabas pois capitales do mundo inteiro e parece que non eras culto se non sabías as capitales de medio mundo ou os ríos do Mediterráneo, e non sabías que en Xinzo houve unha lagoa co papel importante que tuvo e que probablemente algo teria que recuperar, e por suposto éramos totalmente analfabetos de que podera existir ese Couto Misto, non? E, bueno, e tiña moito que ver tamén un pouco, falando tamén desde esa perspectiva pedagóxica, do concepto de Estado nacional que se transmitían, que ao chegar á fronteira para lá eran enemigos, non? Entonces eran enemigos e todos os outros prexuicios que lle puderas poñer aos portugueses, non? E bueno, visto eso, eu descubrín a existencia do Couto Misto nun xurado dos premios Carracedo. É dicir, eu cando estuve de vicerreitor de extensión universitaria e pues, o rector sempre me delegou a parte de fundacións, pues, a de Rosalía, Otero Pedrallo, Losada Dieguez e os premios Carracedo pues, caín ali un día. Eu tampouco era periodista, pero puñas aquela outra parte da cultura que tú podías contar. E vin que varios dos traballos, tanto de vídeo, con imaxes e tal, como traballos xornalísticos abordaban o Couto Misto, non? Creo que fora daquelas que fora o gañador, que fora Domingo Bobillo con un documental creo que na televisión galega sobre isto do Couto Misto. Como temos isto aquí na Limia,
sin totalmente, é dicir, en ningunha etapa, mira que botas anos no sistema educativo, en ningunha etapa a min me falaran desa historia. Entón, alá polo ano, creo que fora 95, 96, descubrín esa historia. E xa ao pouco tempo, cando o reitor me encargou a coordinación dos cursos de verao, eu vía que había unha proposta de Xosé González Martínez, o Pepe de Redondela, curso de verán sobre o couto mixto. E eu, curso de verán sobre o couto mixto, falaba cas funcionarias ali de Vigo, quen propuxo este curso? Aquí un señor veu por aquí, deixou aquí un programa, pero non volveu. Isto hai que organizalo, hai que falar cos conferenciantes, e que tal. E, pois agora xa estamos fora de tempo, pero o ano que ven hai que facelo. E ao final démolo feito, xa cando eu xa era vicerreitor no 98, e dixen, onde anda o señor do couto mixto e o programa ese que deixou aí. Entonces xa inmediatamente, aos 2 días de tomar posesión, xa tuve unha entrevista con Pepe, que é un dos grandes dinamizadores lingüísticos e tal de Galicia, e dixen, mira, pues organizou eu, tú trae a idea que, bueno, pues participar a Ferrín, o Padre Fontes, bueno, daquelas, toda esta intelectualidade, Bento da Cruz, toda esta xente participou naquel primeiro. Pois e ademais, ademais ten que atravesar o couto mixto, pero vindo de Chaves a Celanova. Entonces, conferencias en Chaves, o couto mixto, visita ao territorio e clausura en Celanova, que creo que fora Ferrín, non? Bueno, pues García Mañá, Ferrín, bueno, toda aquela xente que máis ou menos tiña escrito algo sobre Arraianos, pois participou naquele curso. E bueno, pues xa queda. E foi cando se puxo a placa que está na igrexa, as universidades de Vigo atrás os montes, porque eu tamén procurei que ese tipo de pois ese poder que me daba o reitor de organizar cursos de verao, digo, no, pues, eu que as universidades amigas do norte de Portugal, non? Entonces facía con universidades de Miño ou de Tras os Montes, non? Entonces sempre facíamos cursos con interés para ambos, pues, reformas educativas dos 2 países, ou o termalismo alá e acá. Entonces íbamos aos balnearios de Chaves e logo íbamos aos de aquí, sempre buscando xa esa conexión a través desta. Podemos decir, Xosé Manuel, entón, e agora continuamos un pouco ca faceta histórica co percorrido que nos vai analizar Sergio, pero podemos decir que digamos que a memoria, a recuperación do couto mixto e as colaboracións a nivel galego-portugués, a súa explosión son os últimos 30 anos. É dicir, é imposible escoitar do couto mixto para alguén, para os nosos avós, alá nos anos 40 ou nos anos 30. Era unha destas grandes elementos da nosa memoria porque estaba invisibilizado, igual que estaba invisibilizado pois, o magisterio republicano. Se queres agora ter a biografía dun mestre que facía unha pedagogía de primeira, foi asesinado no 36 ou sobreviviu na clandestinidade ou no exilio, pois tens que investigalo agora, porque incluso preguntándolle a familiares non sabían todo iso. Entonces, son destas realidades invisibilizadas polas razóns que fosen. Probablemente ese concepto de Estado-Nación con unhas fronteiras, con uns marcos inamovibles e tal, leva a que toda esta diversidade se esconda. E entón o sistema educativo non fala de realidades tan interesantes. E o que é tradición oral ten o seu alcance, porque hoxe xa as redes sociais poden levar as cousas máis longe, que tamén as poden levar mal, porque tamén pode escribir aí tonterías e a xente as lee igual, como é o caso. Claro, entonces, é dicir, as redes, pero sin embargo, bueno, pues o que este ben feito, as redes sociais hoxe o levan polo mundo adiante, pero en tempos a tradición oral tiña aquel recorrido. Ou pasabas por ali cerca, por Montalegre, Baltar, Calvos e tal, ou Turei, ou pasabas por ali ou non te enterabas, porque claro, o resto era en realidade silenciada. Unha persoa no barco, en Verín, ou na Terra Celanova, ou na Cañiza. No, e na propia Limia, é dicir, eu estudiei, bueno, hasta os 10 anos, por xa saín non, hasta os 14. Estuve na escola primaria da aldea hasta os 10 e no Colexio Santa Marina de Xinzo hasta os 14. E nunca oíra falar de tal cousa. Incluso vindo rapaces daquela zona, pois é de Castelaos, é de este amigo que teño ali en Tosende, Tosende, Garrido, de Tosende. Pues, a mãe do Garrido era do couto mixto. Nunca este amigo que vivín con ele en Santiago e todo, nunca me falara do couto mixto. Non se falaba deso na casa. Eu son bisneto de 2 mixtos, da aldea de Santiago, os 2. Non lles gustaba falar deso. Os meus bisavós foron entrevistados por García Mañá, ademais en intensidade. O meu bisavó era o home máis vello que vivía na aldea, o señor Teodoro Álvarez.
E a verdade é que el costaballe falar desas cousas, porque era algo que se vía... eles tiñan medo de, en certa medida, hai que dicilo claramente, que eso supuxera que os ingresaran a Portugal automáticamente, que supuxera un menoscabo da súa españolidade, porque foron vítimas do sistema educativo por os pouquiños anos que tuveron e da presión social do españolismo franquista, do nacionalismo español. Entonces, para eles, ser español non era un problema de identificación, era un problema de imposición. Ou eres español ou non eras nada, ou eres un inimigo do resto da sociedade. Entón, esa visión negativa do portugués, hai que ser claro e hai que traer aos micrófonos que incluso ali nos lugares de fronteira había unha visión moi negativa do ser portugués, pero unha visión que se implanta no momento en que desaparece o couto mixto, porque antes o feito de ser portugués no couto mixto era natural. E máis aínda se pensamos nunha persoa que igual non era nin unha cousa nin outra. Iso é o pior que che pode pasar, non? Eso, como diciría os nosos avós, non eres home nin muller. Os homes da xeración de meu avó, cando iban de festa ou desmorga por aí por as aldeas, cando querían desbaratalos, dicíanlle, sodes mistos, porque o de mistos sí que se mantivo na memoria oral. Os mistos, os de Santiago dos mistos, sodes dos mistos, era un insulto gravísimo. Enfadábanse moito, porque era como decirlles que non eran españois ou non eran de ningún sitio. Si todo que supoña diversidade era mal visto. Nas teocracias e nos fascismos, todo o que supoña diversidade era acuchillado totalmente. Ainda hoxe, é dicir que con todo o que temos avanzado, neste tipo de temas ainda somos moi tradicionais, non? Moi tradicionais. Entonces, nestes casos, pues, o couto mixto tiña ese estigma. Que hoxe podemos tener, poñelo en valor, é dicir, pois vos tedes aí unha realidade sociohistórica, cultural, etc., extraordinaria, tal e cual. Iso ainda ten que entrar na cabeza, porque realmente a súa idea é a mí pasoume cos mestres republicanos, porque vou aos temas que máis conozo, non? É dicir, eles ainda sentían certa culpa, e nós non fomos capaces de evitar guerras, nin a española, nin a guerra mundial. Ese pesar histórico. Pero como as ibades evitar os mestres? Era o que faltaba. Pero sentíanse que aquela culpabilidade, pois aquí tamén seguro que os cargaron de culpas bueno, non ibades ao exército español, non vos dá vergonza, non pagabades impostos, non contribuíades ao ben nacional. Pero o de non servir ao exército español é un problema de vello. O couto mixto desaparece formalmente en 1868, ca ata de entrega. Asínase ata de defunción no 1863 co Tratado de Lisboa, pero é que no 1810 no arquivo do Reino de Galicia, se vamos, xa hai denuncias do Consello de Quintas da Boullosa. Eu apuntei o nome de algúns antepasados de mistos, que Rosendo López Méndez, natural de Santiago de Rubiás, da jurisdicción de los mistos. En 1808-1814 non prestou servicio militar. Román Basbás, Fernando Martínez Castro, Vicente Méndez Bispo e Ildefonso Rodríguez Gano xa eran fichados como malfeitores, os famosos prófugos, ¿no? Por non presentarse cando eles servicio militar legalmente non estaban baixo soberanía de xurisdicción alguna. Agora vamos con privilexios, exencións e demais, pero sin avanzar tanto. He volto un pouco á historia, Sergio. Como isto como pode aguantar 700 anos? É dicir, como nace, como evoluciona e como aguanta 700 anos nunha versión que comentabas antes, non nacional, pero sí moi consolidada? Pois mira, eu vou pecar moito da miña visión metodolóxica como politólogo. Ten unha explicación dupla. Unha, xeografía, segundo, institucións. Cando hai unha combinación dunhas institucións moi sólidas e que funcionan e que a sociedade recoñece, e ao mesmo tempo, isto falando de Piñeiro, xa o viu Piñeiro en Galicia, para termos autogoberno precisamos ter institucións primeiro. No couto mixto había institucións. O Consello de Homes de Acordo era unha institución que funcionaba moi ben. Era unha especie de sorte de goberno federal municipal que aunaba as tres aldeas e que lle daba o mismo peso no sistema político destas tres aldeas. As tres aldeas que ainda levamos uns minutos, ainda non falamos delas. Santiago, Rubiás e Meaus. Exacto. Dúas que pertencen hoxe a Calvos de Randín. Pertencen ao Concello, fan parte do Concello de Calvos de Randín. Santiago dos Mistos e Rubiás dos Mistos, e Meaus fai parte do Concello de Baltar. Moi ben. E da parroquia de Tosende. No pasado foron a mesma parroquia, tiñen o mesmo sacerdote, pero digamos que cando se integran en España, logo si queres falamos deso, pero cando se integran iban ser todas de Baltar, en orixe. Non obstante, isto da radio ten que ser moi dinámico. Eu propoñería aos alcaldes que fusionen os concellos, porque é unha vergonza que o couto mixto este dividido.
A ver, eu xa non quero entrar, eu son historiador, entón falarei do pasado, non do presente, pero bombardeando, non quere nada rígido, nada historiográfico, quere bombas informativas. Non sei se estaría moi de acordo os alcaldes. Os alcaldes, bueno, unha fusión, sería unha fusión lógica, é dicir, se esas tres aldeas. Pero é que que na dividiu non foron os alcaldes e o Estado español, foron os veciños dali de motu propio. É dicir, son os de Santiago e Rubiás os que propoñen pasar a Calvos por a afinidade que tiñen con Randín, coa aldea de Randín. E logo por unha cuestión sociolóxica interna. E é que Meaus, no momento en que se plantexa o debate de si pasamos a España ou a Portugal, entra Sá de Vasconcelos e os políticos portugueses a dicir que a fronteira tiña que ser os Salas, dino con sentido, porque a población de Santiago e Rubiás querían ser portugueses. É dicir, impúxose a nacionalidade portuguesa, a aldea de Santiago de Rubiás, que era a vontade mayoritaria dos veciños era ser lusos, impúxose a españolidade. Entonces entendo que a carta que dirixen os veciños había unha diferencia tamén, claro. Claro, o presidente da Diputación pedíndolle pasar a Calvos tamén foi un pouco por diferencias internas que tamén as había. Cos de Meaus. Meaus era máis prohispánica, era a aldea máis rica tamén das tres, na que había máis mercado. Rubiás era a que máis habitantes tiña, e Santiago era a sede das institucións. Canta xente, digamos, estamos falando de canta xente, isto evolucionou, evidentemente, non os mesmos anos, bueno, final do 19 que o século XII. Pensa que nesa época había 3 escolas. Unha por aldea. Unha por aldea e 3 escolas que non baixaban igual dos 50 nenos. Sí, fácilmente. Entonces multiplica eso por exponencialmente por a población, é dicir, tiñan que pasar 2000 habitantes. Dice no censo de Florida Blanca, cando se fai o censo, di que hai máis de 1000 almas. Máis de 1000 almas, esos son veciños. Pero hai outros censos que falan de máis de 2000 familias. Caramba. En certos momentos históricos, nalgúns momentos históricos. O sea, que eu entendo que o Couto Misto tuvo que pasar diferentes etapas. O que pasa é que hai que desconfiar un pouco destes datos. Das fontes. É como cando nos din xudeos en Rivadavia. Sí. Hai 5 familias ou hai 1000 que intentan parar aí o duque cando interna ali por Rivadavia. Ali non había censo, é dicir, o censo tiña sentido para, digamos, para o pagamento de certas tasas internas, para o mantemento, para o pago de certos impostos que si se pagaban a Casa de Braganza, e realmente o que contaba eran os cabezas de familia, as casas, as que exercían o dereito ao voto. O voto non era un voto liberal democrático, non era un cidadán un voto, era unha familia, un voto. Unha familia, unha tasa de impostos. Daba igual cantos, digamos, fillos houbera na casa, eso non era relevante. Entonces os habitantes tuveron que fluctuar moito, en máis de 7, 8 séculos de historia. Outra das claves da pervivencia durante tanto tempo, a xeografía. Nós estamos na comarca da Limia, políticamente, pero é que nós somos unha comarca natural. As terras do Salas, do Alto Salas, son un val que está pechado por montañas por todos os lados. O sur está a Serra das Corvaceiras, digamos ao norte a Serra das Corvaceiras que nos separa da Limia Chaira e do Concello dos Blancos. Por a parte fronteriza tes a Serra de Pena e a Serra do Larouco, unha sorte de val de alta montaña como Val de Arán que está illado. Unha das teorías que sosteñen algúns historiadores portugueses é que o Couto Misto, como un lugar de conflictividade importante que era en determinados momentos históricos na Guerra de Independencia, pudo servir tamén como un territorio colchón. É dicir, as monarquías fronteirizas vivían máis tranquilas, non sendo, digamos, de ninguén que sendo ou pelexándose por ese anaco de terreo. Entonces o desinterese, o funcionamento interno e a situación xeográfica axudoulle moito a vivir durante todos esos anos. Como era esa sociedade, ese goberno, esa poboación, ese día a día? Se é que podemos facer un resumen. En que período histórico? Digamos un pouco no seu período de esplendor ou no período xa avanzado, cara ao final. Non era un territorio rico, contrariamente a xente o que pensa ou o que se está divulgando erróneamente, ao mellor tamén por culpa nosa, de que era un territorio no que a xente vivía con abundancia, que era unha especie de paraíso fiscal. Non era así, evidentemente. O tema dos impostos, os mistos non pagaban impostos, porque non pagaban impostos casi ninguén. O que se lle pagaba eran foros, arrendos, subarrendos e cousas así, a igrexa, outro pagábaselle ao señor. Realmente o que tiñan os mistos era a capacidade de decisión política, de elixir os seus gobernantes, que nos representaba fronte ás autoridades. O xuiz civil e gobernativo evidentemente non era un presidente ao uso, era un señor que intentaba defender os foros e as costumes daquelas xentes fronte ás autoridades fronteirizas. No período histórico do que se adoita falar, quenes eran esas autoridades? O Meiriño do Val dos Salas,
que en determinados momentos vivía en Sampaio, noutros momentos históricos na Boullosa, dependendo da época histórica na que falamos, e o alcaide da Picoña, que era o representante das terras fronteirizas portuguesas enviado ali polo Duque de Braganza, que era o gran señor, igual que era o conde de Lemos, o señor do norte, o señor do sur era o Duque de Braganza. Pois esta xente pois non estaba baixo o señorío de ninguén máis que de si mesmos. Elixían os seus gobernantes, pagábanlle por cabezas, curiosamente, de bois, os pueblos tiñan bois, cantos máis bois, 2 moedas de plata que se lle pagaban ao Duque de Braganza. Era curioso como se gravaban os impostos naquela época. Fora dese imposto, o décimo que se lle pagaba ao cura, a igrexa, 10ª parte das producións, e non había ningún tipo máis de tasa impositiva, nin de imposto que pagar esta xente. E logo practicaba libre comercio co norte e co sur. Iban ás feiras de Montalegre, a Feira dos Santos, iban á Feira de Couso, iban á Feira de Xinzo, baixaban á Feira de Xinzo, iban á Feira de Calvos e de Baltar, movíanse pro territorio. É todo, bueno, estáme fervendo a cabeza de preguntas. Claro, a cuestión é España e Portugal teñen 1.200 kilómetros. Algún que nos estea escoitando e que lle ferva tanto como a minha cabeza dirá, está moi ben isto que nos están dicindo en clave particular, en clave especial, pero hai cantísimos recantos de toda a raya na que puderon existir, Xosé Manuel, outros coutos mixtos e non existiron. Bueno, había realmente onde quera que había fronteiras, vamos, eu tampouco son un gran especialista, pero as fronteiras en determinados momentos movíanse. Sí. E cando se movía unha fronteira, cando un país ou un territorio gañaba 200 metros cuadrados, o que facían era sobrepoblalas inmediatamente para servir un pouco de barreira, non? É dicir, ganamos o territorio e está ocupado, porque se o abandonamos volven a coller. Entonces, moitas veces, e que facían para que a xente fose para ali contenta? Pois o darlles certas privilexios, non? Eu penso que un dos oríxenes de coutos, e probablemente haxa algúns máis por aí adiante, non? Porque igual que nós descubrimos o noso hai 30 anos, por seguro que pensa tamén en Extremadura, tamén unha fronteira tamén moi flexible, non? É dicir, Olivenza, toda esta xente, que dices tú, bueno, que por onde pasa a fronteira? A fronteira de Marcos pasa por un lado, pero depois as fronteiras culturais e ideolóxicas están totalmente mezcladas, non? Galicia está inzada de coutos, realmente. O propio barrio do Couto, na cidade de Ourense, era unha parte territorial dentro da señoría. O señor de Ourense cidade era o bispo. De feito, o escudo de Ourense ten unha historia moi curiosa. Ten un león que representa a xusticia do rei cunha espada na mão, que é o símbolo da verdade. Ten o poder civil do rei contra o poder eclesiástico do bispo. No século XVI hubo un levantamento dos veciños contra o bispo, en plena procesión do Corpus Christi, pero violenta, contra o señorío do bispo. Entón, son os veciños de Ourense os que lle poñen ese escudo contra o bispo, contra o poder eclesiástico do bispo. A propia catedral está almenada como un castelo. Como un castelo, porque o bispo tiña incluso o seu exército particular. E a súa prisión. A prisión do bispo, que actualmente é o edificio que está detrás do Concello, realmente. Pero isto para que nos fagamos unha idea o Pazo Museo Arqueolóxico de que os coutos realmente o que son é un cautum, é dicir, un lugar de terra pechado que ten uns privilexios, pero que existen por toda a xeografía galega. Cal é a peculiaridade do noso? O que dice Xosé Manuel, o feito de estar fronteirizo. É máis, eu son dos que acredita que os privilexios orixinais do couto fórmanse sobor dos privilexios do Foral da Picoña 1187, para que a xente, o Foral da Picoña é un castelo en zona perigosa, en zona fronteiriza, é unha fronteira quasi natural. Primeiro, do Reino de Galicia co sur, con todo caixa ao sur, é dicir, o que decía el, a poboación vai avanzando na época da Reconquista cara ao sur e vaise asentando. É un lugar perigoso para vivir, porque o sur hai hordas musulmáns nunha etapa inicial e os monarcas acastelan a zona, é dicir, construen a fortaleza da Picoña para fortalecer esa zona, pero que dentro desa fortaleza viven militares, viven soldados, vive cabaleiresca, hai que proveelos de alimentación, e para eso fan falta labregos e campesiños. Como mobilizamos campesiños a ese Val dos Salas, que ainda por riba ten un clima hoxe de 1000 demonios, imagínate no século XII, XIII, XIV, XV, así, moi alto, dándolle privilexios. É a maneira de levar campesiñado cara a zona. Se te fixas, digamos, os nomes da zona, hai grandes topónimos, por exemplo, o Randín, que ven do Suevo,
que apela un nome dun señor da terra, pero é que logo hai outras vilas que se chaman Vilar de Randín, Vilariño de Randín, é dicir, son xente desas zonas de población consolidadas que se van a vivir a outros territorios e arrastran a nomenclatura da zona. O propio nome da aldea de Santiago, Santiago de Rubiás, vai vinculado ao templo, porque o orixe da vila é o templo. Hai unha lenda en Montalegre que lle escoitei a unha señora moi maior que dice que a batalla de Ourique ten lugar no Coutomisto. A batalla na que Portugal nace ten lugar no Coutomisto, no centro do Val do Coutomisto. E o rei portugués daquelas conde de Portugal, fillo da raíña, le manda construir o templo en honor ao apóstolo Santiago, que lle axuda nesa batalla. Entonces, hai un montón de lendas asociadas. Hai tamén outra lenda no Barroso que dice que o propio primeiro rei Afonso Enríquez era fillo desas terras de Montalegre ou das terras dos Alas. E logo hai outra lenda todavía mellor que a contaba un home moi maior de Rubiás, que é que San Rosendo naceu en Rubiás, é dicir, no propio Coutomisto. Hai unha cantidade de lendas. É unha zona na que é moi difícil non atopar explicacións lendarias e incluso históricas que se entremezclan para darlle orixe a este fenómeno que foi o Coutomisto. Está sendo un espectáculo. Xosé Manuel pídenos dinamismo, é certo, é o que ten que haber. Como queremos moito dinamismo e moita variedade, escoitamos a María do Ceo con outro temazo, Orballeiras, Orballadas, e continuamos con esta tremenda conversa. Ata agora. Solteiras, São João quer ver casadas, companheiras presenteiras são por todos desejadas. Orvalhadas, orvalheiras, orvalheiras, orvalhadas. Quem vem ao Minho, vem à Galiza, dois amores num cantinho e um respeito por divisa. Pois a Galiza namora o Minho, de um para o outro manda a brisa, muitos beijos e carinhos. As minhotas são trigueiras, as galegas são rosadas. O amor não tem fronteiras, nem abertas nem fechadas. Orvalhadas, orvalheiras, orvalheiras, orvalhadas. Quem vem ao Minho, vem à Galiza, dois amores num cantinho e um respeito por divisa. Pois a Galiza namora o Minho, de um para o outro manda a brisa, muitos beijos e carinhos. Na Galiza a munheira é a dança mais bailada, e ouvir que é do Minho quis bailar do mesmo jeito. O malhão vai ser padrinho de um casamento perfeito. Quem vem ao Minho, vem à Galiza, dois amores num cantinho e um respeito por divisa. Pois a Galiza namora o Minho, de um para o outro manda a brisa, muitos beijos e carinhos. Quem vem ao Minho, vem à
de amores num cantinho e um respeito por divisa. Pois a Galiza namora o minho, de um para o outro manda a brisa, muitos beijos e carinhos, e eu mando para todos vocês muitos beijos e carinhos. Aquí continuamos no Galiportus, neste especial do Marco, falando dun tema que propiamente é o número 1 dos marcos, como é o Couto Misto, esta unión galaico-portuguesa por excelencia. Non sei se me atrevo a dicir, Xosé Manuel, que despois da lingua posiblemente o que máis nos une a Galicia e Portugal é o Couto Misto. Podía ser? Pois, probablemente algo tan híbrido nunca o tuvemos. Posiblemente non sea demasiado conocido, non? Sempre que o comentas, eu teño moitos contactos con portugueses, de feito, levo 22 tesis dirixidas, e son 12 portuguesas e 10 galegas. É dicir que o meu contacto é con moitos colectivos e persoas de Portugal. E así como lle chama moita atención falar desta realidade, oi, pois un día imos alá, un día que vayamos a Ourense, levarnos ali e tal. É dicir, é algo que lle apaixoa, pero que, sin embargo, que nunca oíron falar dil tampouco, non? Entonces, sí que nos une, pero nos une aos que sabemos, máis ou menos, imos vendo que é, porque non ten esa difusión mundial. Bueno, indo aos orixes da asociación esta de Amigos do Couto Misto, cando xa digo, fixemos o curso de Brao e o libro de García Mañá, que o publicamos inicialmente na Universidade de Vigo, e despois saliu este outro máis colorido con fotos e tal, pero este era basicamente de texto. Couto Misto, unha república esquecida. Unha república esquecida. Bueno, pois cando fixemos este libro, realmente fixemos o acto de presentación no Couto Misto un sábado, e o luns xa non había ningún libro dos 1000 que editáramos, non? E como saliste? Non, é que hai xente de Barcelona, xente de non sei que non lo pediron, que non sei que, e desapareceu o libro. Decir, despertou naquele momento un interés por xente que tiña ascendentes no Couto Misto espectacular, non? E porque supoño que no Brao, tú que eres de por ali, ven moita xente de vacacións. Sí, hai unha población moi volátil. Sí, no Brao aumenta moitísimo, e cada vez máis o número de xente que ven, vanse xubilando nos seus lugares de orixe, e logo durante o resto do ano quedan con moita sorte 33 persoas, 30, 35 por aldea, e pouco máis, e meaos algo menos. Pero todos estes emigrantes colleron un entusiasmo porque se recuperase a memoria que foi espectacular, non? Do lado portugués eu creo que se conoce menos, é dicir, Padre Fontes publicou moitísimo, Bento da Cruz e tal, pero claro, non trascende demasiado o Couto Misto. Ahora sí, toda aquel tipo de iniciativas que podamos ter transfronteirizos, eu supoño que habrá xente que mova a parte económica, todo eso, pero eu creo que a economía solo e as institucións por arriba non é suficiente para cohesionar un pouco máis esta realidade galego-portuguesa, porque todo o que poñes por arriba, as institucións transfronteirizas para intercambio económico, un pouco parecido ao que é a UE, non? Trabas, burocracias. Parecido ao que é a Unión Europea. Todo o que crees por arriba, por sí, efectivamente, pues, hai que ir aprendendo o que hai todo eso, pero non desperta todo ese entusiasmo. En cambio, todo o que leves desde abaixo, desde o mundo asociativo, por exemplo, hoxe tuvemos a Gala do Patrimonio de Ponte nas Ondas, e este tipo de cousas que sabes que veñen, pois ven unha escola das Azores a recoller un premio fotográfico tal, ou veñen do Porto ou de Monsao tal, e outras tantas galegas desde Foz que viña así a máis lonxana galega. Eso sí que crea sinerxias, adhesións, porque saen da baixo do pobo, e sobre todo que eu creo que é unha das teimas que eu teño, que chega á escola. É dicir, de nada vale que fagamos unha reunión deste tipo e nos encontremos ali falando 3 ou 4 horas do Couto Misto, personas de máis de 50 anos, que eso non vale para nada. Ahora, tan pronto eso o recreas nunha escola, estás multiplicando o valor histórico e o futuro, vamos, está dándolle futuro á realidade esta, non? Comenta un pouco, Xosé Manuel, Sergio, volvo contigo, a cuestión das burocracias, das diferentes capas, da problemática das institucións. Coméntanos como son esas institucións, como son eses xuíces
honorarios, non? Como se conformaba ese couto? A ver, antes de comentarche eso, teño que dicirche que efectivamente a importancia da educación vémola na preocupación que tiña Vicente Risco por isto. O primeiro home que falou, que escribiu sobre o couto mixto, que o deixou por escrito a comezos xa do século XX, creo que o ano 1916, Enciclopedia Ilustrada, Carreras Candí, tomo de Ourense, Vicente Risco dedica 8 ou 9 páxinas ao couto mixto. É dicir, o primeiro ourensán, además un pedagogo moi, digamos, preocupado por a cuestión da educación en Galicia, como Vicente Risco, preocupaban estas cosas, pedíalle aos seus alumnos que recolleran as tradicións desa zona. E logo hai que agradecer iniciativas, por exemplo, como a dun profesor dun instituto de Santiago de Compostela que me chamou a mí para falarlle das tradicións do entroido no couto mixto, para falarlle dos parrufeiros, non? E das madamas do couto mixto, os personaxes do entroido hoxe perdidos e esquecidos naquelas terras. Retomando co que me planteabas tú das institucións, pois a máis importante, que hoxe en parte está recuperada simbólicamente pola Asociación de Amigos do Couto Mixto, era o xuiz civil e gobernativo, non? Este era escolleito cada 3 invernos na Veiga, que era un terreno que existía entre as 3 aldeas, plano, a carón do río Salas, pois era escolleito polos cabezas de familia, que eran os homes, xeralmente os pais, se vivían varias familias dentro do mesmo fogar, que era viable porque os fillos casaban e seguían vivindo cos pais, isto era habitual na zona. Era o pai de maioridade, dicía o patriarca. No caso de que a muller ficara viúva, había mulleres que eran máis solteiras, pois votaba a muller, é dicir, que tiña iniciativa de voto as mulleres no couto mixto. É algo surrealista, porque xa digo, o voto non era cívico, era un voto familiar, corporativo. E respetábase moito a idade, non? A idade, efectivamente. Iso que caracterizaba a sociedade tradicional galega, de respetar moito a xente maior. Pois iso estaba moi presente ali. Logo, para ser xuiz civil e gobernativo, pois non tiñas por que ter nacido ali. O que che exixían era o recoñecemento dos veciños, por tanto tampouco eran xenófobos nese sentido. Conocer as leis e costumes do couto mixto e máis as dos dous reinos cos que facían fronteira, non? O último xuiz civil e gobernativo do couto mixto, que foi Delfín Modesto Brandón, era un xurista, unha persona que conocía as leis, pero eu estiven a buscar e aparecen outros nomes de outros xuíces civiles. Por exemplo, no ano 1704 o xuíz civil Benito Crespo pide o auxilio do rei de España en defensa dos intereses do couto mixto de Felipe V. Ángel Rivas, 1843, veciño de Santiago de Rubiás, e a súa familia emigrou a Francia, non volveron nunca. Hai algúns eran veciños, outros non. Por exemplo, Delfín Modesto, que ten unha estatua posta pola Asociación de Amigos do Couto Mixto en frente da igrexa, da fachada da fermosa igrexa de Santiago, que, por certo, está pobre nunha situación que precisaría intervención. E ahora vou ser eu que meta polémica. Necesitaría intervención das autoridades en materia de protección do patrimonio, porque é un templo maravilloso, que ten uns frescos de enormérrimo valor, que ten uns retablos barrocos maravillosos, e a humidade está devastando absolutamente todo. E non estamos falando de calquera igrexa, que calquera igrexa merece protección porque son patrimonio do povo. É dicir, é o edificio máis importante de calquera povo, e non solamente un edificio religioso, é un edificio comunal, porque amosa o esforzo das crenzas e dos valores dos nosos antepasados. É unha mostra magnífica de arte que moitas veces a xente nova pasamos un pouco desatendendo estas realidades que eu creo que nos vertebran como país e como sociedade. O noso románico forma parte tamén do ser galego e hai que protexelo. Pois, recuperando a liña, non? Delfín Modesto Brandón, portugués, que ten a estatua ali, como comentas, fora da igrexa, e dentro da igrexa tamén é unha sorpresiña, non? A que te refires? Hai moitas, a arca. Pode ser? Sí. Hai a arca, evidentemente, que non é exclusiva do couto mixto. No couto mixto mantémola, pero é que, por exemplo, se nos vamos ao Valdarán, teñen unha realidade moi similar. O armario de Sits Claus, o armario das 7 chaves. Hai 7 concellos no Valdarán. E para abrir, e está activo, porque eles teñen un autogoberno dentro de Cataluña, o Valdarán, é dicir, respetaron os seus foros e costumes, e unha realidade moi similar. Chega un momento na historia, no Valdarán, en que os veciños teñen que elixir se son aragoneses ou se son franceses. Optan por Aragón e o rei de Aragón dalle privilexios. Entonces dalle un autogoberno que hoxe mantense activo dentro do Estatuto de Autonomía de Cataluña, que é o Consell General do Valdarán, que ten o seu armario das 7 chaves, e cada alcalde, cada presidente de Consell ten unha chave coa que se abre, e ali é onde se gardan.
hoxe evidentemente é simbólica. Na etapa na que existía o couto mixto gardábanse os pactos, os tratados, as concordias, os foros e os fondos. O diñeiro público era unha especie de fondo de remesas para pagar pontes, camiños, festexos populares, nada que non se coñeza, digamos, hoxe nunha asociación de veciños. A Caixa Forte. Era a Caixa. Que nesa arca hai un pouco as chaves, non? As chaves do couto. Non, as chaves teñen as hoxe os homes de acordo simbólicos. Sí. Vale. Claro. No pasado eran 2 por aldea. É dicir, auxiliábanse no seu traballo. O pobo, internamente, cada aldea, no concello de cada aldea, que non podemos confundir. O concello de homes vos, que eran estes patriarcas que elexían o xuiz civil e gobernativo, do concello das aldeas, que regulaban a vida interna de cada pueblo, de cada aldea. O concello de cada aldea elixía 2 homes de acordo, que eran os representantes da aldea frente ao xuiz civil e gobernativo. E este, o máis vello, gardaba a chave. Cando había que modificar algún tratado importante, facía falta o concurso das 3. É dicir, o consenso era necesario nese sistema político. Unha aldea non podía tomar unha decisión de costas ás outras. Había que se xuntar ali no adro, nin por maioría. 2 contra 1 non operaban. Facía falta as 3. E se non se abría arca, polo tanto non se modificaba o acordado. Ollo, porque isto era casi como elixir un papa, non? Reuníanse ali os e facían falta fumata branca, maioría absoluta non total. Maioría total para chegar a calquera acordo. Entonces, logo existía outra figura, que era do vigairo. O vigairo seguiu existindo cando desapareceu o couto mixto. Isto pouca xente sabe. Pronunciado por a fala local, o vigairo. O vigairo seguiu existindo tempo despois. Cal era a función do vigairo? Tiña 2. Unha era unha especie de alguacil. A súa función era anunciar o tenente alcalde de hoxe. Non diría, unha especie de voceiro, de portavoz do que se acordaba. Nin o pedáneo, non lle gusta nada que lle chamen pedáneo. Pedáneo sona menos. Nin de broma. Pois sí. E logo tiña outra función. Tamén nos momentos de tensión, cando facían falta, o vigairo iba a rotación. Todos os homes da aldea pasaban por este cargo. Pero cada 3 meses tocaba lle un selo. E a función era esa, pero outra función era guardar os camiños. Cando non existía a Guardia Civil, non existía a policía, os vigairos, se facían falta 4 ou 5, iban 5 homes. Iban a guardar os camiños, por os que andaba a xente, para que foran máis seguros, ou para vixiar as colleitas, que era moi habitual a queima de colleitas, de trigo, de tabaco. Cando nos quixeron liquidar, as autoridades, digamos, españolas e portuguesas, unha tradición moi mala que colleron foi queimarnos as plantacións. De centeo, de tabaco, prendíanlle lume, entón había que mandar os vigairos a vixiar os camiños para que foran seguros. Entón, os mistos da anarquía tiñan moi pouco. Tiñan un sistema que funcionaba como unha seda, pero realmente o Estado español e o Estado portugués deixou de interesar que eso seguira existindo. Temos os homes de acordo, Xosé Manuel, temos os vigairos, temos uns camiños, pero sobre todo un camiño privilexiado, que xa o dio o nome, por ali se circulas tes unha respetabilidade, digamos, que non se meten contigo. Que privilexios vemos no couto? Sí, bueno, ese era o camiño privilexiado, era algo fundamental tamén, porque de feito unía Tourén con Santiago de Rubiás, e tiña pois esa condición de que non puderan deterte nese camiño nin os guardas daqui nin os de alá. É dicir, que era realmente un contrabando legal, non? Sí. Entonces, eso era importante, porque eso, creo un pouco o que convertía Meaus no gran centro comercial da zona, porque claro, ali pasaban cousas sobre todo de Cataluña para Portugal, ou do Porto para o Estado español, sin ese control que había nas fronteiras, non? Entonces, digamos que cero fiscalidade. Exactamente. Entonces, bueno, pues ese era un dos privilexios importantes, poder comunicar España e Portugal cando as fronteiras todas estaban pechadas, non? Era unha válvula realmente de liberdade nunha fronteira moi densa. E un pouco conectando co futuro, eu penso que era moi importante, pues tamén, igual que temos camiños de Santiago, camiños de tal, pues que ese camiño estuvera transitado frecuentemente, pues un pouco como símbolo dese tránsito Galicia-Portugal, non? Sí. É dicir, que eu penso que era moi importante que o teñan ben arreglado, e moi promocionado,
para sendeirismo, de escolas, de sí. todo tipo de asociacións, persoas que podan peregrinar ali, non? Usando a palabra católica. Imos á clave do asunto, é dicir, para recuperar o camiño privilexiado sería un atractivo maravilloso, moi pedagóxico, para entender que as fronteiras son unha construción política, non natural, ni xeográfica, ni racial, ni nada por estilo, son construcións políticas, transitar ese camiño. Efectivamente, Xosé Manuel falaba da importancia que tiña para o comercio, pero é que logo hai unha vila, que é a vila de Randín, que no pasado tuvo un esplendor comercial enorme ata a etapa dos meus avós mesmo. Cando eles eran novos, Randín era unha vila frondosa, ali non había emigración. Os rapaces non precisaban emigrar, porque o traballo que tiñan era o extraperlo e o contrabando. É dicir, pola noite iban a Turei, que o camiño é prácticamente como aquí onde está o técnico, ao que distancia a Randín de Turei. Carlos, por certo, que está disfrutando tamén que a historia que lle encanta, é un historiador aí encuberto, ainda que non que deu ali atascado un día na neve. No camiño que separa Turei de Randín, pois ali de noite, porque se facía levar bacallao para Galicia e levar aceite español para Portugal. Correcto. O que había é o que lle chamamos hoxe libre mercado, e que un dos eixos axiais da Unión Europea, un dos mellores inventos que fixo a humanidade. Pois xa había libre mercado no Couto hai 20 anos. Nós éramos europeos antes de que cando toda Europa negábase a ser europea. É dicir, cando daban a tortazo no resto de Europa. E cando a fronteira era sagrada. Exacto. Porque daba medo hasta atravesala. Daba medo. Pero era moi curioso que contan os veciños de maior idade que, por exemplo, na etapa xa que xa existía a fronteira franquismo-salazarismo, non? O cura de Turei pasaba a fronteira sin ningún tipo de problema para ir xogar a partida a Randín. E aí non había problema o cura sí que podía pasar. Agora, como te pillaran a ti con 2 pastillas de xabón e un paquete de café, xa lle biches o pelo. Os guardias de Calvos, os guardiñas de Montalegre. Bueno, supoño que os ouvintes do programa conocerán o chiste do burro que conta moito este Kiko Cadaval, sabelo, non? Sí, no, o chiste nunca yo escoitei. Dice, non, é que había un galego, non sei se era da Xironda, e un portugués de Vilar de Perdices ou por ali, que tiñan un burro e soltaban o burro solo, xa iba dun lado para o outro ca mercancía que lle poñían, non? Pero claro, facía perfectamente o contrabando, menos cando o collían os gardas no medio da fronteira. Nunca lle oístes eso? No. E dice, o pase, claro, colleu o galego, vestiuse de garda civil e mallou no burro todo o que quixo. O outro vestiuse de garda nacional republicano e mallou no burro tal. Entonces o burro facía o seu camiño tal, pero cando vía un tricornio collía calquer camiño alternativo. Entón nunca os pillaba. Que boísimo. Aprendía o burro realmente. Que privilexios temos entón, Sergio? Acabamos de falar dese libre comercio, dese camiño privilexiado, desa exención de cargos fiscais. Que máis temos? Eu dicía antes que éramos moi europeos, pero nunha cousa éramos un pouco yanquis, que era o dereito a portar armas, non? A xente día, como non existía Guardia Civil, ni exército, ni ningún tipo de organismo público de seguridade, os mistos podían portar armas para autodefensa. Trump sería feliz. Donald Trump, non me cabe ninguna dúbida. Non lle faledes que igual o conquista. A ver se nos vai facer unha torre ali no medio do Val dos Salas ou algo por estilo, que sería posible. Sí. Bueno, esa falamos tamén do exército, non? Que eu creo que era unha das cuestións, claro, unha das cuestións sagradas, porque os nosos mozos eran pacifistas, non? Entonces, sí, cada vez que había unha historia destas de intereses monárquicos e militaristas, pois fuxían por onde podían. E a nosa raia era un salvoconducto importantísimo, non? Entonces, e logo xa eses, porque xa non tiñan a obriga, ainda que había anécdotas de que intentaban obrigalos, sí, a obriga non a tiñan. Declaraban os malfeitores, pero como non podían ingresar no territorio do Couto Misto, eles seguían facendo a súa vida con normalidade. Na guerra de Cuba, os rapaces da Gudiña, os que estaban en idade de servicio, o que facían era cortarse o dedo índice, porque no momento en que xa cando nacían os pais aí cortaban o dedo índice, porque así cando eran chamados a quintas, como non podían disparar o fusil, quedaban eximidos, ¿no? Isto está nos arquivos, todo no arquivo militar de Ferrol, etc, etc. Recordade para que nos estades ouvindo que a exención do servicio militar do lado hispánico español, digamos que a cousa vai polo 2000 e pouco. Eu librei e fun un pouco dos primeiros en librar. Os mistos xa libraban, como estamos comentando, non é que librar, é que o feito de non ser españois, porque nós galegos éramos culturalmente, portugueses tamén, digamos xeoculturalmente, pero que xeopolíticamente non éramos nin portugueses nin españois,
éramos culturalmente galegos, e logo políticamente éramos mixtos. Sempre reivindicarei ese topónimo mixto. Polo tanto, engádeselle tamén a contradición, que era por un lado o xogar cas armas e por outro lado, pois ese pacifismo de non ter que ir á guerra nin querer. Sí, a carreira armamentística ali era máis para digamos, para defenderense que para atacar. E logo despois, bueno, creo que tamén hai que tocar, non é da época do Couto Mixto, pero un pouco tamén froito desa solidaridade arraiana, pois todos os galegos que salvaron a vida no 36. No mestre de Tourén, Manuel Barros, que temos alá unha placa, chegou a ter na súa palleira 70 ou 80 personas, e todos tiñan que comer, e todos tiñan que estar protegidos, e iso é espectacular. É dicir, que falase moito de cruzar os Pirineos e tal e cual. Efectivamente, no lado español eran os Pirineos, pero é que no lado galego, é dicir, si a masacre foi salvaxe de xente que non se enfrentou ao fascismo, senón que simplemente pois quedamos reducidos en unha semana, e sin enfrentarse, pero sin embargo os seguían machacando como represión posterior ao levantamento, non? E gracias á fronteira, pois eu creo que a mitad das vidas se salvaron, non? Porque eu, por exemplo, en Ourense temos alrededor de 20 mestres asesinados nas cunetas, pero que eu conozo polo menos outros 20 que se os colleran iban de primeiros. Algún deles, pois Luís Soto, por exemplo, que estuveron escondidos en Tourén, Armando Fernández de Mazas, trotskista, que estuvo en como se chama? Meaus, en Rubiás. Non, pasou para outro lado. Souteriño da Raya. Castro Laboreiro. Estuvo ali 5 anos, colaborando ali cun labrego, e así moi, o señor Afranio, Alonso Ríos, que estuvo tamén ali despois de atravesar toda Galicia disfrazado de mendigo, ali en Castro Laboreiro, ali estuvo tamén unha temporada. É dicir, que todos estes eran os primeiros en pasar polas armas, se non fora esa solidaridade galego-portuguesa, que no momento en que atravesabas daba igual as ideas que tuveran os veciños daquil pobo, non? Ali non había dereita nin esquerda, había humanidade, solidaridade, e escondían a todo o que pasaba, non? Condición cívica. Entón eu penso que esa solidaridade pesa moito máis que todos os prexuicios e confrontacións que intentaron os fascismos facernos ver, non? E logo, por o lado portugués, a cantidade de mozos que libraron da guerra en Mozambique e Angola, sendo, digamos, índose a vivir a casas, sendo aporfillados prácticamente por familias do Couto Mixto. É moi habitualidade antes de dizer, non, que na nosa casa tiñamos un portugués que viu da lá fuxido tal, ou que casaban con raparigas portuguesas que fuxían da lá. E logo, se nos vamos máis atrás históricamente, o general monárquico Paiva, que se levanta contra a República Portuguesa, tamén estuvo refuxiado en Meaus, no Couto Mixto. E é un lugar pacífico, históricamente. Chegamos ao punto, entón, Sergio, Xosé Manuel, de que os mixtos non participaban en asuntos políticos de España nin de Portugal, e podían escoller a nacionalidade. Sí, ainda debe haber alguna casa que ten ali a P ou a G. Claro, falar de nacionalidade... Sergio non o ve claro porque diría, a ver, que te estou explicando que a nacionalidade era outra cousa, non? Non é tanto como nacionalidade, eu creo que identidade. Exacto. Eu identifícome P, identifícome G ou identifícome E. Non sei se había moitos E, pero creo que hasta serían os menos, non? Correcto. Eles xurdilles o problema das xurisdiccións do Estado moderno. E claro, logo na legislación mixta non estaba previsto que facer para caso de delitos de sangre, porque simplemente porque non existían naquela época, eran todos veciños, todos tiñan algún primo, veciño, irmão, e nunha comunidade tan primaria non existe, digamos, un dereito penal desenvolto. Cando eso comeza a aparecer e cando o Couto Mixto se comeza a converter nun refuxio tamén para aqueles que foxen das autoridades do Estado, preséntaselle un problema ao Couto Mixto, que é como facemos nós para regular, digamos, os delitos de sangre ou os grandes delitos. Moi sinxelo, o xuiz civil e gobernativo facíalle escoller a xente a xurisdicción a que querían pertencer se en algún momento tiñan que tratar algún asunto que estuvera fora do ámbito competencial del. É dicir, mixtos eran todos, pero a maiores, se algún se quería ir fora, ou quería casar fora, ou quería, digamos, en algún momento ser xuzgado ou acudir ás autoridades, fíxate hasta que punto non era un Estado soberano que lle permitían acudir ás autoridades. Entón, cando casaban, escollían de que rei querían ser súbditos.
diante do cura, e había unha cerimonia na que brindaban a saúde do rei de Portugal, a saúde do rei das Españas. Esa é a clave da nacionalidade, Claro, o rei de turno. Eso describiu moi ben o cura ilustrado da Casa de Lemos, que non me lembro agora do nome, pero en todo caso está escrita ceremonial por o cal se escribía a letra. No, digamos, o cura ilustrado da Casa de Lemos non, o cura ilustrado da Limia, que non me lembro agora do nome, non sei se Xosé Manuel se acordará do nome, eu tampouco. En todo caso, eso pode deixar ino nas redes sociales, porque non me podo acordar dos nomes de todos estes señores, pero en todo caso este señor decía que cando un matrimonio se independizaba da casa dos pais, no terreo onde iban faguer a casa, acudía o xuiz civil e gobernativo e dicía esta frase tan rimbombante: hainos da Galiza e hainos de Portugal. E logo facía unha festa e comía todo o mundo e escribíase a letra da xurisdicción que escolleran, fora a galega, a portuguesa, e hai hoxe unha casa en Santiago de Rubiás que ten a famosa inscripción de hainos da Galiza, hainos de Portugal, en letra procesal do século XVI, nunha pedra, digamos, no barrio do Pereiro, na subida cara a Pedra Aguda, naquel lado da aldea, no camiño do cemiterio cara a Rubiás, hai unha pedra coa inscripción famosa de hainos da Galiza, hainos de Portugal. E chegamos con todos estes condicionantes á década de 1860. Por que, se é que podemos encontrar por que están rápidos, porque as cousas non son tan sinxelas nin tan instantáneas, son procesos históricos, pero por que chega ese Tratado de Lisboa, por que se intentan delimitar eses novos limites da raya, por que acaba o couto mixto co último xuiz que comentaches antes, Delfín Modesto Brandón? Porque, mira, isto ten unha explicación moi sinxela. España e Portugal son países que a democracia, o impulso nacionalizador e liberal chega tarde. Somos países tardíos neso. Aquí o antigo réxime ten un morrer moi lento, moi decadente. E nos anos 60 ten lugar un feito clave na historia peninsular, que é o sexenio democrático e a Revolución Gloriosa. E ademais é que coincide cronolóxicamente co momento do final coa liquidación do couto mixto, que no novo concepto de Estado-nación que se quere facer por parte dos liberais e os republicanos non entran os entes forales. E o couto mixto é un ente foral. Iso fala tamén do impulso que o carlismo ten nesas terras. Xente dali non pelea por a reacción, nin por a religión, nin polo rei sequera. A xente daquelas terras, os carlistas daquelas terras, como Manuel Veloso, por exemplo, o cociñeiro conocido carlista da zona, pelexen por os foros, por os seus privilexios, por non pagar impostos ao Estado, porque non lle cambie o modo de vivir. A xente resistiuse por medio do carlismo. O carlismo é a vía que canaliza o impulso tradicionalista daquela xente, pero non era porque foran reaccionarios ou de dereitas, eso quedaba moi lonxe. Eles o que non quería que o Estado liberal lles puxera unha fronteira no medio dos pastos onde eles pastaran sempre. E hoxe existe unha peculiaridade ainda no noso monte, que son os pastos mixtos, que son un territorio portugués, baixo soberanía portuguesa, pero de mutuo aproveitamento galego-portugués. Un comunal moi europeo. Sí, teño un artigo en Mazarelo sobre o asunto dos pastos mixtos. Sí. Digamos entón que chega ese tratado que finiquita o couto mixto. Antes comentábamos un pouco tamén con Xosé Manuel a cuestión da memoria, non? Como chega décadas despois ese apagón informativo, máis que para a xente da contorna, chega tamén pois esa república, esa pequena luz, e despois moita ditadura e moita oscuridade. Hai polo medio tamén que relembrar uns pequenos povos promiscuos, que me perdonen a palabra, que tamén forman parte dese un pouco dese tratado, Xosé Manuel. Sí, verdad, son povos que tamén despois forman parte desa solidaridade galega portuguesa da que comentabas antes. Eu un día tuve unha curiosidade que vou moito con vos ao Museo do Pobo Galego, non? Tuve unha curiosidade de ir ver o mapa de Fontán do século XIX, e digo, aquí ainda tiña que haber couto mixto, e chamoume moita atención como a raia seca pasaba polo medio deses povos, non? Eu vi ali Souteliño, digo, de que lado está? Estaba o punto no medio, a medio da raia. Claro, entonces, bueno, no tratado, pois estes quedaron para o Estado español, Santiago, Rubiás e Neaus, e para outro lado, pois pasou Souteliño, Cambedo e Lamadarcos. Pero eu creo que sempre seguiron mantendo ese espírito de arraianos, non? Sí. Nin somos moi daqui nin moi dalá, non? E de feito pois, foi tamén dos sitios onde máis houbo a solidaridade con eses acontecimentos do 36 e outras cousas. De feito, en Cambedo pois, hai a invasión esa que foi no ano 46 ou 47, non?
do franquismo, buscando refuxiados ali, arrasaron o pobo, non? Sí. E bueno, povos, sí, xa portugueses, pero que siguen tendo pois, ese vínculo con Galicia. E notas tamén na fala, non? Cando falas con portugueses deses sitios, é un portugués moi galego. Eu creo que o lugar onde máis se nota na fala é en Turei. Eu máis ou menos é Pitois sí. Moito, todavía máis se cadra. Así, o feito, pero non por a nosa influencia, sino por a súa linguaxe conservadora. Eles falan o que lles é propio. Tu escoitas un vello de Turei e fala galego, porque nesas zonas de montaña, ou se les, por exemplo, a Miguel Torga, ves unha cantidad de palabras que che recordan o falar dos nosos avós e dos nosos bisavós. Porque hai unha continuidade na lingua. Porque os portugueses sempre nos din é que vos falades un portugués medieval. O portugués vello, falamos portugués vello, portugués vello. Ese vosso idioma galego é un portugués moi vello. E eles evolucionaron cara outro lado, pero claro, na raia non evolucionaron. Claro. Seguíanse relacionando cos de aquí. O referente idiomático que se colleu é de Lisboa. Si se collera o referente idiomático de Montalegre, o referente idiomático de Chaves, ou incluso de Braga, o vello que falaba xente antigamente, o portugués. Eu, por exemplo, traballo moito sobre fascismo na península con discursos. Non ten nada que ver escoitar o primeiro ministro actual portugués, ou a Antonio Costa Pinto, por exemplo, a Luís Montenegro. Non ten nada que ver escoitar os historiadores portugueses de hoxe con escoitar, por exemplo, a Salazar. Que escoita falar a Salazar, que é un home do centro de Portugal, ve un idioma moito máis parecido co galego actual, porque o portugués tamén se lisboetizou, claro. Como lle pasa ao galego, que se está españolizando. Centros de poder, Madrid e Lisboa. A fonética da nosa fala do galego cada vez é máis madrileña, hai que dicirlo claramente. Gustaríame ir concluindo, evidentemente, xa coa perspectiva actual, e despois, evidentemente, tamén facedes un resumo ou tocades o tema que consideredes que deixamos algunha anotación pendente, se é que podemos deixar algunha, seguro que hai millóns das que podíamos falar, pero un pouco desde a perspectiva actual, interésame por un lado, Sergio, a cuestión do voceiro de iniciativa polo Couto Misto, e tamén, Xosé Manuel, arranco contigo, esa asociación de amigos do Couto Misto que te nomearon pois académico director, bueno, un pouco ese premio de xuicio honorario que tamén recibiche en 2017. Sei que estes temas que che gustan, non polos títulos, que che dan un pouco igual, sino pola representación e o poder educativo tamén. Bueno, pois falamos no orden que queirades. A decir, o da Asociación de Amigos do Couto Misto xurde daquelas, non? Cando se publica o libro por parte da universidade, que despois fixeron outras edicións xa máis con fotografías e eso. Pois aí xuntámonos ali un grupo de xente e decidimos crear unha asociación que puxese un pouco en valor o Couto Misto, non? Pois claro, éramos casi todos foráneos, é dicir, están os homes de acordo dali, os tres homes foron evolucionando, algún ainda se mantén desde o principio e outros pois foron cambiando pois por edad. Desde o principio non me dirás que ainda está o fillo de Delfín, eso é imposible por edade, non? Non digo dos primeiros do 90, 98 por aí. Cesario, eu creo que é dos que leva todo o tempo. Leva toda a vida, si. E en Rubiar sí que cambiaron moito. Realmente, con ese criterio de edade, evidentemente o tempo de vida é menor, non? Sí. E entonces, pois, sí que en Rubiás ten cambiado xa 2 ou 3 veces. Sí, cambiou 3 veces. Estuvo José ao principio, despois estuvo outro rapaz, despois Nicanor, e agora está perfecto. Sí. Bueno, pues están os homes de acordo, e, bueno, toda a xente dali, supostamente, pues pode pertencer á asociación, pero despois somos moita xente de fora tamén que non tes un vínculo co Couto Misto diario, non? Entón, pois, centramos prácticamente todo na actividade anual de o nomeamento dos xuízos do Couto Misto, tratando de que sean un pouco embaixadores da idea do Couto Misto tanto no ámbito portugués como no daqui, non? Entón, bueno, pois, buscamos xente, por un lado, si son vinculados co Couto Misto, aínda que estén fora, o caso do diputado catalán, non? Mario Gómez, creo que Mario Gómez, sí, do PSC, de Randín, é dicir, pues, nativo aí e parlamentario en Cataluña, bueno, pues, é un embaixador en Cataluña que xa fixo iniciativas no Parlamento catalán a prol do Couto Misto, non? E, bueno, ás veces acertamos máis, outras veces menos. Hai xente que se nombra xuízes honorarios e non volven a ocuparse, en cambio hai xente pois que ven 2 anos e logo lá onde está pois procura facer iniciativas polo Couto Misto. Entón, procuras un pouco que esa idea dos 3 xuízes honorarios, aparte de ser un acto moi brillante, non? Ali de discursos e
e de convivencia no propio día do Couto Misto. Que día é? É o primeiro sábado de xullo. Aí onde un pouco a congregación, a festa, aí a rememoración. O que non vexa periódicos nin redes sociais xa pode apuntar o primeiro sábado de xullo, que procuramos non cambiálo a non ser que veña unha riada, non? Ali é difícil, a 900 metros de altura. Bueno, ese tal. E pois hai uns anos, 3-4 anos, que un pouco para non reducir eso a un acto anual, pretendíamos xuntar nunha especie de academia das ciencias sociais pouco aqueles intelectuais que traballasen algo sobre o Couto Misto. A verdade é que me encargaron a min, o que pasa que foi un tempo de moita dedicación na universidade, decanato, doctorado e un montón de historias. Entón, bueno, pues pedirei un ano sabático e aí retomo o tema. Hasta ahora levamos nombrado a un pouco o meu criterio, que tamén é difícil por eso escoller os académicos, paridade Galicia-Portugal e paridade de xénero. E entonces, bueno, pues está Paula Godiño, está foi a primeira que nomeamos, está Américo Rodríguez de Castro Leboreiro, un pouco un home que ten toda a historia dos guerrilleiros que operaron por esa zona moi documentada e moi traballada. El mismo foi contrabandista, non? Contar veces, non? Por ali pasaba eu as vacas e dábanme tanto por cada vaca que pasaba, tal, decir, xente que vive moito o espírito da raia. Son os dous que están xa fixeron o discurso de ingreso na academia e pretendíamos este ano pois nombrar 4 ou 5 máis. Temos a Beatriz Comendador, un pouco pola parte de arte prehistórica, arte rupestre e tal. E logo do mundo do dereito tamén, pois un pouco por o tema das institucións, non? Carlos Varela, que é da Asociación de Amigos do Couto Misto, que foi fiscal superior de Galicia, é outro dos que temos previsto, e tamén dúas mulleres da xudicatura, pois unha que ten as competencias do tema ambiental, polo tanto, o xurés necesita tamén legislación nese sentido combinada de Galicia e Portugal, pois para protexer un espacio natural deses. E eu espero, pois, entre marzo, deixar pasar o entroido, porque non vas mezclar entre marzo e xuño, pois que se incorporen esas 5 ou 6 personas. E pois, como din os estatutos, xa son os propios académicos os que teñen que seguir nombrando, non? Porque hasta ahora, pois, eu non avancei moito, porque non vas dir a dedo ir nomeando personas, pero, bueno, a min fomos pensando así nos que eran xa moi vinculados ao tema. O de Paula Godiño, que ven desde Lisboa con doutorandos todos os anos a traballar por a fronteira, eso era moi encantado. O de Américo, a min a verdade que me sorprendeu, pois todo o traballo que ten dos guerrilleiros. A mes fixemos uns encontros de educadores pola paz galego-portugueses, que levamos xa 35 edicións, e fixemos unha ali en Castro Leboreiro, e hasta van nenos, porque os encontros galego-portugueses non son só de profesores, senón que van familias enteiras e tal. E foi espectacular. Eu creo que hai nenos de 5 ou 6 anos que non esquecen nunca máis que estuveron en Castro Leboreiro. Entramos nas covas onde estuveron os refuxiados, os nenos xa se querían quedar a dormir ali, era unha cousa, é dicir, mezclaban. Para nós era historia tremenda, non? Porque entrabas ali temblando o corpo, para os nenos era xogo, non? Aventura. Pero claro, non nos esquecen. Hai un fillo dunha amiga miña do Porto, que dixere a tesis hai uns anos, e trouxe o neno de 6-7 anos, e agora di: mamá, cando imos a outro congreso do CIZ lá en Galicia? É dicir, quedou impactado por os encontros estes de Castro Leboreiro, non? Entón, bueno, eses dous focos académicos son de dereito propio, e agora, pois, un pouco ir seguindo nomeando tamén por tocar máis ámbitos, non? Porque se falamos de ciencias sociais, hai que falar tamén de economía. É dicir, o Couto Misto morre, e é unha das aldeas despobladas como moitas outras, e pensar tamén, pois, como se pode dinamizar eso económicamente. Todo eso eu penso que tamén hai que tirar desa parte, non? E a voceiro este de iniciativa polo Couto Misto, Sergio María, outra incursión máis a nivel politolóxico? Queres fundar un partido político? Non, ni moito menos. Vale. Non dá masa social para esas cousas. Non hai masa social. Eu hai tempo xa que me retirei da política, agora dedícome á investigación. Falaba Xosé Manuel da importancia das ciencias sociais, e iso nace un pouco
a raíz dunha iniciativa dun grupo de politólogos na Universidade de Santiago de Compostela, da Ciencia Política, por dedicarlle un tempiño non só a investigar, sino tamén a divulgar, facer entrevistas, falar coa xente maior, recoller a súa memoria oral. Entón eu cun grupo de amigos, non temos evidentemente por cuestións de idade a categoría das persoas que falaba anteriormente Cid, non? Por o seu percorrido, pero que sí que temos moita curiosidade, gana de estudiar, digamos, esa realidade que nos queda tan próxima. E a iniciativa polo Coutomisto ten dúas vocacións. En inicio, repartir traballo entre nós para intentar profundizar un poquinho máis na perspectiva da ciencia política como ciencia que estudia as institucións o que foi o Coutomisto. E a segunda das funcións, que para mí é máis importante e a que me encargaron dentro do grupo os meus compañeiros, que a de divulgalo. Todo o que vamos descubrindo, todas estas lendas, esta memoria oral, todas esas entrevistas que vamos dando, que vamos concedendo, artigos que vamos escribindo en revistas de divulgación, pois xa estánse nesa iniciativa, que é algo moi pequeniño, algo moi popular tamén de alguma maneira, algo extraacadémico, pero que ten unha vocación máis intelectual que política. Por exemplo, nos aí tivemos unha campaña moi activa de reivindicación das semellanzas co Valle de Arán, non? Co Val de Arán en Cataluña, porque as ten, a diferencia é desde unha perspectiva política que eles teñen recoñecido un organismo que evita a súa decadencia, e a nosa decadencia é algo que xa nos está empezando a abafar, se non é que xa estamos abafados. O Val de Arán ten unha posición máis consolidada a nivel poboacional tamén, claro, non? A cuestión do turismo, de inverno, non? De montaña. Sí, bueno, pero realmente a realidade da Raia Seca é dramática en todos os índices. No índice económico, que falaba Xosé Manuel antes, no índice cultural non hai divulgación para alén daquelas terras da realidade histórica, pero interna tampouco. Moitas veces achácase ou falase do desinterés daquelas xentes. É certo que a xente maior daquelas terras pois preocúpase pouco por os problemas do Coutomisto. Eu creo que é por pouca autoestima tamén, non? Decir, isto tampouco vale tanto, non? Que é por falta de coñecemento, eu creo que sí, porque realmente eles saben a memoria oral como ya contaron, pero non saben a trascendencia real que tuvo aquela realidade histórica. Entón, a iniciativa polo Coutomisto non é nada formal, non ten nada que ver coa Asociación de Amigos do Coutomisto, que a día de hoxe é unha institución, casi podríamos decir, a hora de divulgar a historia do Coutomisto. O noso é pura curiosidade intelectual e puro amor polo, bueno, no meu caso polo meu, que son o único dos que forma parte que é nativo daquelas terras, non? Eu criei-me escoitando os meus bisavós contarme lendas, e eu criei-me igual que outro neno vendo Batman ou vendo Spiderman ou Shin-Chan na televisión. Eu escoitaba con atención maravillosa, e además disfrutaba da historia da princesa preñada que viu de Portugal, e logo a historia de como queimaron a aldea de Pena e todas estas cousas que contaba meu bisavó. Para mí era un auténtico mestre. Meu bisavó e miña bisavó, a que en paz descansen ambos. Moi ben, pois o último minuto que necesites, Xosé Manuel, tamén para ti, non sei, un pouco como ves o futuro tamén a nivel divulgativo do Coutomisto. Sí, comentabas agora con certa envexa, probablemente tamén por esa diferencia de idade, non? Que nós o tema redes sociais pois non o traballamos apenas. Probablemente nós temos o que é a parte audiovisual con este de Galizar Galicia, por si que sacan moita cousa, pero probablemente nos falte máis esa inmediatez, non? De cousas que pasan con talas xa. E logo teño ali no arquivo, a ver se ainda se pode recuperar, porque houve un momento en que o alcalde de Calvor de Randín naquel momento becara unha alumna de educación social e estuvera todo a brao entrevistar a toda a población dos Tres Povos. Tristemente a rapaza cambiou de traballo e de outras cousas, deixoume todo ali, está todo sin traballar para nada, pero hubiera sido interesante porque claro, ten como 20 anos, é dicir, probablemente estén entrevistados moitos veciños que hoxe non viven. Pois sería unha gozada poder consultar. Vou ver que estou recollendo para levar as cousas da facultade para casa cando chegue ao do Coutomisto, a ver se pode, porque estaban nas cintas de cassette vellas, non? Das radios cassette vellas, e se pode recuperar ese texto, por sería maravilloso. Sería moi interesante recoller esa experiencia en memoria oral, porque eles sabían moito
os vellos sobre o que foi o Couto Misto, contaban o seu xeito, interpretaban como ben podían, pero a recollida de memoria oral é fundamental. Pero logo ven a segunda parte de todo isto, que é o cinzán, é dicir, elaborar ideas, e a mí preocúpame moito como veciño que son, para que aquilo non esmoreza. É dicir, non velo como algo do pasado, como algo museístico. E eu creo que aí un plantexamento de aproveitar a Unión Europea para isto é fundamental. Eu creo nun concepto que deberíamos de articular dende xa, ademais da Eurorrexión, as eurocomarcas. Hai que elaborar prestacións de servicios comuns. Por exemplo, nós temos unha vila de referencia, os de Santiago de Rubiás, os da Boullosa, en Montalegre. Montalegre é un núcleo de población moi interesante para nós, está moi cerquiña. Pero ali chegamos e somos estranxeiros, non temos ningún tipo de servicio. Logo, transporte común, hai que lle dar unha pensada, hai que eliminar a fronteira dos marcos de análise a hora de elaborar políticas públicas, e elaborar políticas públicas supranacionais a través da ferramenta que nos dá a Eurorrexión e o Eixo Atlántico. Igual que se fala dun tren que vaya de Vigo a Porto, tamén nós non podemos quedarnos condenados a ser un parque natural. Interior, claro, témonos que vertebrar por toda a raia ourensá tamén. Eu cando crearon a Academia do Couto Misto, e o discurso está ali na Arca das Tres Chaves, eu falaba un pouco desde o noso ámbito de educación social, que hai dúas cousas fundamentales, que sería servizos pos maiores que non se teñan que ir dali, que é un pouco o modelo que hai en Lodoselo, en Sarreal, é dicir, unha vivenda comunitaria pos que non poden vivir xa na súa casa, comedor social pos que non fan a comida, e que non teñan que irse vivir con fillos ás cidades, non? Entonces, algo de atención aos maiores, e logo intentar, pola vía das escolas niño, este tipo de cousas, pois ter 4 ou 5 nenos nunha casa niño que poda estar nesa mesma institución na que estén os maiores, porque realmente casas non faltarán baleiras no Couto Misto para dinamizar un par de institucións desas. Eu penso que sería fundamental, non? É dicir, esa convivencia dos maiores que non se teñan que ir, e ao mesmo tempo ter xa ao lado 3 ou 4 nenos, eso un Lodoselo está funcionando a perfección. É dicir, abriron a escola niño hai 5 ou 6 anos e non se pecha, porque todos os anos hai nenos que nacen e eu vou ir estudiar a Lodoselo, non? Sí. O que pasa é que en Calvos esmoreceu o proxecto da residencia de maiores, esmoreceu o grupo escolar, Plancos... Isto é máis que residencia, é dicir, ao mellor incluso se podía intentar, no ámbito da educación social, iso temolo pensado moito, vivenda comunitaria, é dicir, a casa dun deles, que lle quedan 7 habitacións libres, habilitalo, buscando diñeiro de Europa ou buscando diñeiro de onde sea, habilitalo para que aqueles 6 ou 7 que casi non se valen e que se complementan entre eles, pois un ainda lle gusta salir á compra, pero outro xa non sale da casa, outro tal, complementarse entre eles usando o espacio que teñen, non teñen que construir nada, non teñen que construir macrogranxas, que ainda hoxe ardeu un en Zaragoza e morreron 10, non? Non hai que crear macrogranxas de maiores, senón os propios espacios que teñen, seguir facendo concello para vivir. Non só, agora, con 80 anos non van ir a arreglar os camiños, pero poden darse servicios, prestacións uns aos outros, e non ter que sair da aldea e seguir, e sobre todo xa imagínate a riqueza cultural de 10 maiores xuntos, pois reproducindo lendas e eles que se sintan válidos e lembrando cousas e tal. E logo xa, se lle pos 3 ou 4 nenos ou nenas ali ao lado, pois do propio técnico de educación social ou do que sea, que vai a cuidar un pouco deses 8 ou 10 maiores, pois pode ter un par de fillos e con eso pois crear unha casa niño e que teñan esa fluidez. Creo no Amancio Ortega ali en Mariña Mansa, o Centro Interxeracional de Mariña Mansa. Bueno, está a escola infantil dun lado, están os maiores do outro e fan un montón de actividades conxuntas. Digo, pero que son as aldeas, fixámoslo toda a vida, non hai que inventalo. Nunca pensei terte nun programa de radio dando publicidade gratuita a Amancio Ortega. Non, parece que o edificio construí, non lle fago propaganda ninguna. Ahora, quero dicir, a propaganda é que ese modelo construído nunha residencia, bueno, nun centro de día, que non é residencia, e escola infantil, nas aldeas eso non hai que construílo, está feito. Están casas baleiras con miles de espacios, e ali en Lodoselo fixeron na casa reitoral. Restauraron a casa, tú conócelo ben, a escola, restauraron a casa reitoral, e nos edificios xa existentes crearon toda unha rede de servicios aos veciños
que non teñen que irse dali, decir, nacen e morren na aldea. O que acontece é que o paradigma que propón Xosé Manuel complícase no momento en que xa se chega incluso a discutir se os nenos en Xinzo teñen que ter un pediatra en Xinzo, non? Imaginadevos, discuten ala arriba, non os nenos de Xinzo. aí vamos a clave do asunto, é que para termos unha democracia de calidade fai falta autonomía local. E cando falamos de autonomía local non dicimos o alcalde decidido no concello que hai que facer, dicimos autonomía local que deciden os veciños o que facer en cada territorio, e iso é clave o que ti propós, non? Que a xente poida seguir vivindo con calidade si quere, claro, donde naceu e donde viviu toda a vida, e iso debería ser o paradigma que nos obsesionara a xente do mundo da cultura, dado que os políticos importalle pouco. E sí que a mí pareceme ideas moi interesantes, e logo xenerar atractivo na zona e xenerar sinerxias co outro lado, porque a día de hoxe non as hai. A sinerxia que existe na franxa atlántica, na franxa ourensá, moi bonitos los montes e las montañas e la sierra, e se come moi bien en Pitois e Montalegre, pero fora das paparotadas de sábado, as sinerxias o resto do ano desaparece. Un lugar moi bo para pasar o brao, para vir de Barcelona estar á fresca, pero se te queres quedar a vivir ali, a axuda por parte do sector público para emprender un negocio compatible co medio ambiente, compatible cas formas de vida, axuda ninguna. É compatible cas normas dos dous estados. Cas normas dos... Claro, pero por eso digo que hai que crear non límites e barreiras, crear sinerxias, é o futuro. O eixo atlántico é unha das claves de desenvolvemento transfronteirizo. Europa feita algo palpable, non a la Comisión e a Úrsula von der Leyen, non, Europa aquí, a raya. Arrancamos falando de un pouco da fundación das orixes do Coutomisto e mirade ben con que acabamos con von der Leyen, nada máis e nada menos. Grandísimo repaso que fixemos pasado, presente e tamén futuro a figura do Coutomisto desde aquí esta hora e media xa que levamos de percorrido e de múltiples matices, eu creo que con bastante dinamismo. A última, a modo de despedida, por exemplo, Xosé Manuel, por que lle temos que querer ao Coutomisto? Poñámonos un pouco románticos. A ver, porque eu estou enamorado de todas as singularidades que ten o noso país. A lingua máis grande e pois as singularidades máis pequenas, non? Toda esa diversidade que ten o noso país e toda esa riqueza que hai que pola en valor. É dicir, non podemos, eu decía antes o da autoestima, é dicir, non podemos pensar que o noso non vale, porque vamos por aí adiante e nos venden como maravillas cousas que non teñen nada que ver con as maravillas que nós temos. Entón, non, hai que facer un viaxe do Inserso a Benidorm. Non, hai un viaxe do Inserso a Montalegre ou a Pitois. Además que se come moi ben en Montalegre e Pitois. E é fermoso, que? Quero dicir que ás veces fuximos da nosa realidade máis próxima, que sería barato. Dicir, non, o viaxe do Inserso non era carísimo nin para as institucións nin para os que viaxan, seguro que iban a estar maravillosamente tratados e podíalo facer 3 ou 4 veces ao ano, porque co que gastas en Benidorm dábache para ir medio ano a Montalegre. Entonces é un pouco reconducir pois un pouco todas esas políticas de tal. Entonces, por que hai que querer o noso? Pois porque é tan bo como que te podes encontrar en calquer outro sitio, e o gran problema que temos é da autoestima, que nos pasa xa ca lingua. Que nos pasa ca lingua, non? Que ven un bebé e xa hai que falar de castelán, non vai a ser que lle faltemos ao respeto, pero que é un bebé galego. É dicir, non, e esa autoestima da lingua, pois hai que trasladala a todos os valores que ten o noso país. Por que lle temos que querer o Coutomisto? Ti máis aínda vas falar de maneira moi partidista, Sergio, que és de ali. Por que unha persoa, eu que sei, poñecho máis, un pouco máis difícil, unha persoa de Corcubión que nunca ouviu falar, ou un tipo de Coimbra, ou un de Valladolid de Sevilla que se entera de algo tan particular? Por que hai que querer algo como que representa o Coutomisto? A ver, eu decía Séneca que ninguén quería a súa patria por ser grande, sino por ser súa, non?
E a mí pásame un pouco eso, no? Eu sempre digo que eu son mixto, e logo todo demais, galego, todo europeo, todo o que me queiras por riba, pero primeiro mixto porque é a miña terra. Creo que hai que quererlle porque precisamente por ser unha realidade pequena, nun mundo de cousas grandes, de cousas que te abafan, esmagantes, que parece que che veñen impostas. Antes falaba do tema da lingua, pero o feito da nosa cultura, a cultura galega, ou se queredes a cultura galaica, xa nun senso máis amplo, metemos aos veciños tamén asturianos e leoneses dentro do PAC, os nosos veciños e irmãos do outro lado. Esa cultura é moito máis que unha lingua. A lingua tamén é moi importante, pero unha forma de entender o mundo, unha forma de entender o patrimonio, a paisaxe, e unha forma de entender o xeito de vivir. Eu vexo e comparo non como vivimos hoxe e como vivían os nosos maiores. O ritmo da vida era moito máis lento, disfrutábase moito máis da vida. A vida era dura, certo, pero todo pequeno, digamos, luxo era un luxo moito máis grande. Respetábase moito máis o medio ambiente, respetábase moito máis o que se tiña, e é certo que as cousas grandes entorpecían moito a forma de vida, o Estado, para empezar, non? A súa cultura, eles non a odiaban o feito de ser galego a súa lingua por ser súa, odiábana porque había sempre unhas autoridades que lle dicían que ser galego ou falar galego ou ser desa zona de fronteira era ser pior que o resto. Entonces, por que lle temos que querer o couto mixto? Porque o couto mixto simboliza a orixinalidade, que decía sempre Risco que a liberdade estaba na orixinalidade das cousas, non? Estamos en Alleriz, non? Vicente Risco, figura tan importante que ainda nos ensina moito hoxe. É unha figura que deberíamos de, ter como un evanxeo na mesilla da cama toda a obra de Vicente Risco. A obra humana, literaria, política, etc. etc. O amar do que un parte axúdache a aceptarte a ti mesmo. E iso é a base da autoestima e da liberdade dun individuo. Por tanto, eu penso que a un burgalés que vea un couto mixto non lle vou dicir que ame o couto mixto, pero que se vai a quedar completamente sorprendido en que aquelas 3 aldeas se organizaban e se quitaban as castañas do lume por si solas. Fálanos moito da capacidade que ten ser, sobre todo antes que cidadáns, ser veciños, que é un concepto que hoxe sigue existindo, pero xa non se exerce. A veciñanza basese na solidaridade, e sin solidaridade non hai deliberación, e sin deliberación non pode haber política. E sen vos é complicado entender o couto mixto, perdoademe o discurso barato e os agradecementos, pero é o que sinto. Foi un programa moi didáctico, graciñas Xosé Manuel pola túa pedagogía unha vez máis. Un placer terte aquí, realmente. Gracias a vos. Vir a Allariz e a Radio Allariz é sempre un placer. Graciñas tamén a ti, Sergio, pola didáctica tamén da historia. Eu creo que máis que axudar a explicar, eu creo que ainda o compliquei todavía máis, pero brotan as ideas. É difícil un pouco o que comentaba Xosé Manuel tamén, enfocar o tiro por un lado e facer unha charla moi ferrote, moi férrea, así, porque ao final o que tamén presta é un pouco tocar dentro do fío, pero diferentes cuestións. Eu creo que foi algo único, é dicir, a perspectiva histórico-educativa do couto mixto quizás non se tratara aínda en ningún dos programas, ou sí, non sei si tal, pero bueno, ti que estuveches en varios referentes un pouco a falar do couto mixto, pois sempre un pouco historia. Hoxe tamén tendo a Xosé Manuel puidemos un pouco englobar a cuestión desde algo tan importante como é a memoria. Sin memoria, sin as asociacións que comentábades, sin a recuperación do patrimonio, sin a valorización do que temos, pois evidentemente o futuro é complicado. Pois graciñas unha vez máis aos dous, Xosé Manuel e Sergio, por tervos aquí no Galiportus. Recordade que este especial do Marco podedelo escoitar en Radio Allariz 107.2 da FM con Carlos, que tamén lle prestan estas cuestións históricas. Como digo, sábados de 12 a 1 na Radio Municipal na Contorna, redifusión os sábados ás 10 da noite e os luns ás 6 da tarde. Estamos nas plataformas para quen queirades desde calquera punto do mundo, que estas son as cousas boas tamén da globalización, non todas van ser malas. Pode estar agora un galego de Auckland ou de alá de San Petersburgo escoitándonos a calquera hora, ou calquera persoa de calquera parte que intente aprender a nosa realidade e comprendela, que non é fácil. Estades, como digo, en podcast, en iVoox, en Spotify, en versión podcast, en iVoox, en Spotify, en Podgalego, en Apple Podcast, tamén en Deezer, na aplicación francesa, en YouTube tamén xa temos algún programiña, estamos medrando, tendes o correo galiportuspodcast@gmail.com para que nos escribades o que vos dé a gana, queixas, suxerencias, novos contidos, novas preocupacións.
Eu son Germán, o Germano a Portuguesa. É un placer, como digo. Tendes tamén as redes en Facebook, en Twitter e en Instagram. Estamos tamén por aí. Hoxe, como non podía ser de outra maneira, manchamos tamén cun tema que nos recomendan sempre algún dos convidados. Desta volta, unha de Sergio, un clásico de Fuxan os ventos, Extraperlo, nunca mellor dito. Chao, chao, sexan felices. En esa saya que tanto valor lle das, Levo garbazos e fabas para ir a extraperlar. que levas en esa saya que tanto valor lle das, Levo garbazos e fabas para ir a extraperlar. Con eso do extraperlo, con eso de extraperlar, con eso do extraperlo nin Dios quere traballar, con eso do extraperlo, con eso de extraperlar. con eso do extraperlo nin Dios quere traballar. Nesas alforxas que tanto valor lle das, Levo café e azúcar da raia de Portugal. que levas nesas alforxas que tanto valor lle das.